Que o galego sexa unha lingua máis no mundo digital, ese é o obxectivo do proxecto NOS, que está a crear un banco de voces en galego para que dispositivos como Siri, Alexa ou Google falen e entendan mellor a nosa lingua. Unha iniciativa da Universidade de Santiago e da Xunta a prol do galego que está a implicar a empresas en na que colabora esta casa, Radio Televisión Española. Escollín un mito e Rosalía é, neste aspecto, case como a Breogán. Doan as súas voces para o adestramento da intelixencia artificial en galego. Para que todos os galegofalantes poidamos interactuar ca tecnoloxía que temos a nosa disponibilidade no noso idioma. Hai moitos recursos digitales de algunhas linguas, como o inglés, o español ou castellano, pero non tanto do galego, entón creo que é importante impulsar a nosa lingua nesas tecnoloxías. Son enxeñeiros dunha multinacional que desenvolve tecnoloxías da linguaxe que acaba de implicar os seus empregados nesta campaña de doazón aberta a toda a cidadanía. Agora usarán eses recursos para desenvolver aplicacións en galego que cheguen ao usuario. Estamos traballando moito en inteligencias artificiales para a automatización de procesos administrativos na Xunta de Galicia que sean capaces de entender documentación complexa. As 8.000 grabacións que xeraron súmanse ás case 700.000 que atesoura o Banco de Voz do Proxecto NOS, un arquivo coas distintas cadencias lingüísticas e dialectais do galego que é público e está disponible para calquera empresa. É moi probable que ChatGPT fale neste momento un galego mellor que hai 2 anos grazas a recursos derivados do proxecto NOS. E ese xa é unha fantástica contribución. Se non conseguimos que o galego estea presente nesas aplicacións, nesa tecnoloxía, pois perderá un grande espazo de uso. Como sabemos, as linguas necesitan estar presentes para que poidan sobrevivir. O proxecto NOS botou a andar hai 4 anos impulsado pola Xunta e a Universidade de Santiago.